E chegámonos agora a un oficio pouco coñecido e en moitos casos un oficio que parece pois apartado un pouco do habitual. Pois ben, empeza a regularse, falamos dos porteiros das pubs, discotecas e demais. A Academia Galega de Seguridade organiza un curso destinado precisamente a este tipo de oficio, aos porteiros de espectáculos. A Academia Galega de Seguridade publicaba hoxe a convocatoria para a obtención da habilitación de personal de control de acceso a espectáculos públicos e actividades recreativas. Os interesados deberán presentar ata o vindeiro 25 de maio a solicitude oficial e documentación exixida no Rexistro Xeral da Xunta. Para desenvolver a función de control de acceso deberá contarse coa habilitación na Dirección Xeral de Competencia na materia, neste caso a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior, previa obtención do certificado acreditativo de ter superado as probas realizadas pola Academia Galega de Seguridade Pública, consistente na realización dun test psicolóxico e un test de coñecemento sobre as materias relacionadas coas funcións propias da súa actividade.